Esa familia, esa dor que xera a comunidade, esa palabra que edita dun mesmo modo nunha lingua e noutra, nun exilio e noutro, tendo esa nova forma de repensar as tribus, eses novos vencellos que poden ser o vencello do meu bisavó Dionisio Tejero, un 17 de abril de 1937, loitando en Brihuega, co vencello do Manuel Chapela Couso, veciño desta vila de 20 anos, a miña idade, sendo fusilado un 17 de abril de 1937. Facendo esa outra posibilidade de familia, ter as cereixas que, como dicía Carmen Martín Gaite, sempre medran ao carón de outras, sempre medran en comunidade, sempre son vermellas e sempre teñen unha boa pedra, unha semente que vai con elas e que é capaz de conxugar o alimento, o que nos dá de papar, o que chea e concede enerxía e futuro, ca semente, ca pedra, co pasado e co que ainda hoxe sabe que ten que dicir e que precisa nunha terra que posibilite ese dicir, que posibilite esa linguaxe. Fíxome moita ilusión que Alba, que está aquí, vai no seu grupo de música, bueno, deronme unha moi boa nova, están xogando, están facendo posible que as cereixas medren e que fagan cousas, e bueno, hai unha historia por detrás. Moitas veces, como dicíamos, o que temos que facer non é inventar ou chegar a ningures, senón deixar que as cousas veñan, e prestarles atención, e ter un pouco, o moito, respeto e escoita cara a elas. A historia das cereixas é moi doada, é unha fosa común das 3000 que hai no Estado español, na fosa común de Pernafeites, en Miravet, onde xa hacía un cento de soldados republicanos. E cando lle piden permiso ao pallés, ao labrego, para a exhumación, di que sí, de súpeto, sen pensarlo. E non é por unha cuestión ideolóxica, non é por unha cuestión, digamos, de dignidade ou de pensamento democrático ou civil cara as nosas desaparecidas, as 114.226 persoas desaparecidas hoxe, neste presente, neste 2024, neste setembro no Estado, senón moi distinto, moi fermoso, moi preciso, a súa razón é, digamos, orgánica. Dicía o pallés, e os que tin sireres plantats per tot arreu de la nova terra, però sobre la mort non hi ha sireres. Non hai cereixas sobre a morte. Cando falamos de memoria tamén falamos diso, das que temos que abolir o silencio, como dicía antes a Miriam, das que hoxe precisamos medrar como froitos dunha sociedade, dunha posibilidade, dunhas portas que precisamos que estean abertas, que precisamos poder pasalas e que non podemos medrar, non podemos sorder, non podemos crecer se a terra baixo nós está chea de silencio, está chea de imposición, está chea de asasinato, non de morte, senón de asasinato. E por iso a necesidade sempre de que a memoria sexa un radical presente, de que a luz desa memoria que ruxe, como dicía de novo a Luz Pichel, estea tamén hoxe connosco. Los ojos desnudos quieren plantar cerezas sobre la muerte. Dijeron al párpado del sediento y al que bajo la exactitud de los puentes bebe el licor de la conciencia, la guerra ha acabado. Se ha impuesto la mortaja del olvido y el candado del invernáculo, la cometa, el estruendo. En el momento en que un terremoto arrasa Constantinopla y el caldero se llena de ladridos roncos, nosotras, que pisamos el charco sucio del tiempo, mientras al fondo se pudren los frutos, rumiamos, como el hueso de una cereza, un silencio en 1000 lenguas. Toda esta muerte ocúpanos, y el furaco azul de las nubes domingueres. Toda esta muerte nos toca el pelo mientras dormimos. Toda esta morte é nosa, que bebemos do carouxo rancio dos sucos. Tota aquesta mort ha estat assassí i tones de semen culpellant el llom de les eugues. Hemezortzi, Santiago belarren gainean erortzen den euria bezala. Y todo lo que ha sido escupido a la tierra aún tañe, aún lleva como mastinas un delgado jilguero en la boca. Los botones de recambio, la octaviella,
del menú. Sucede que mi juventud se erige sobre la albura de los fémures y el empaste de oro. Sucede que el alambre de espino no es una flor. Las olas de Argelès no son las olas de una playa. As ondas de San Simón non son as ondas dunha praia. El ángel verde de los cuentos no hizo su aparición en el monte Gurugú ni en los piojos de la vergüenza. El cerezo no es un cerezo, sino nuestra muerte erguida, con cereal en los bolsillos. A pedra da cereixa, a mosca da sosa, a engurra na camisa branca. Y en el hinojo y la turbera, los países que hoy camino gorjean un mismo canto. Hemen gara, itxazu mugiezinaren aurrean. Som aquí aos nous cosos antics de parábola y blat. Estamos aquí, con una llave desenterrada y la roja libélula de los estuarios. Estamos aquí, con la mano llena cardos. Estamos aquí, arrigadas dun canto cas apalpadelas, balbucimos. A porta ajustada, resonadas, os cabals del gobernador, los países que en la acequia aúllan una ristra de pechos y tendones. Los poblamos nosotras y el pan encendido de los abandonos. Las que tienden sus pies al río y son visitadas por un cardumen de mújoles. Las que escriben una tesina en los bancos de la plaza y mascan pipas en el soportal y la nieve. Las que tienden sus dos manos y entran silenciosas al bancal donde se esconden los toros. Caligrafía, ormaturiko putzua, txitxirioak. Somos nós, herdeiras dunha sede e unha mortalla. Somos nosotres, heriedes dun suaño e un lapicero de colores. Gugarazu tesorgorra eta escuti carneturiko ipurua. Som nosaltres l'asteroide anunciat, a que van anomenar a venir. Somos nosotras la cereza que pende, colmada y oscura. Ale, ale, rêve, ale, ale, avancez. Quero aproveitar para darlle as grazas unha vez máis a Mario por querer estar aquí con nós, que, bueno, pois como te imaginarás, fíxonos moitísima ilusión que aceptaras estar aquí e vai formar parte seguramente que da memoria de moitos nós para sempre. Recibiute eu con un día espléndido, cousa que me alegro moito. Comentaba yo antes tamén que estes días que estivo así todo moi anubrado, eu pensaba desde bon, decía, que pena, espero que este bo día para que el poida ver, non? É que un pouco son eso como Bertolt Brecht, non? Non necesito enseñarme de todo o mundo como é a miña casa. Pero, bueno, que moitas grazas, que agardamos que non sexa a última vez que veñas, pero, bueno, eso xa intentaré logo convencelo, a ver se xa se conseguimos que cada X libros pois apareza por... Moi convencido estou. Por web. Porque ademais, bueno, dixenlle que ten que ir a Illa de Ons. Eu sabedes que non son da illa, pero como se o fora. E entonces, bueno, estaba comentando que hai que buscar un momento idóneo porque creo que as persoas como Mario merecen coñecer os lugares da fascinación, non? Creo que a Illa de Ons, a xente da Illa de Ons é absolutamente fascinante e a mí gustaría que os coñecera. Bueno, como é curtiño, vou ler agosto. Bueno, saltareime algún, vale? Pero casi todo. Turbante, tulipén. Foi a confusión dos homes que lles outorgou o nome aos tulipáns, cando un campesiño turco, preguntado pola flor, respondeu polo complemento que levaba na cabeza, como se acaso ese dislate non fose recollida toda a verdade da flor que se protexe. Están aquí, neste cuarto, viñeron pechados. Non me gustan, porque sinto a súa presencia, como se respirasen. Tampouco me gusta a súa cor, agresiva, impoñente.
Nesta estancia nada se parece a elas, agás o meu riso exagerado cando falo por teléfono. Querería matar en min todo signo de violencia. Quizáis a precise, pero non a quero. Non había outras e os tulipáns pareceronlle resistentes. A que teñen que resistir? Están mortos. A auga conserva levemente a apariencia, como cando conservan un cadáver no conservador. Aquí faise moito. A maioría dos homes son mariñeiros, entón debemos esperar a que cheguen para enterrar as súas mulleres, as súas nais, as súas fillas. A miña amiga estivo 8 días nun congelador. Matou nun coche vermello que fuxía da policía na Arousa. Era verán, por agosto. O pai volveu en canto puido. No enterro, as miñas amigas vestiron o traxe tradicional, vermello. A min non me gustou, por moito que me contaran que ela o querería así. Por que o ia querer así? Ela o que non quería era morrer. Estou vendo os tulipáns. Penso naquelas saias vermellas. Se lle dou a volta ao turbante, son idénticas. Ali non había ledicia. Aquí tampouco. Sinto que durante a noite consomen o meu aire, lúxano. Contolle a él e dime que non son o suficientemente grandes para que o note. Eu creo que non son o suficientemente pequenas para deixar de ferirme. Empezan a perder o vigor no talo, túmbanse. Cando os trouxo parecían fortes, carecían de delicadeza. O seu xesto está agora sostido pola base do búcaro. De non ser así, levarían días sobre a mesa, fora da auga. Ela só estivo unhas horas fora da cámara. Chamámoslle trasecto. Unha piscina. A outra nosa amiga estaba a construir unha piscina. Era verán, por agosto. O seu pai martelaba forte. Non falaba. Revolvíase no golpe excesivo, innecesario. Metía as mans nos petos sen atopar nada. Unha e outra vez esa imaxe repetida. A desorientación. Tiñamos a mesma idade ca ela. Hoxe caeron os primeiros pétalos. As miñas flores están fanadas. Rín coa ocorrencia. De camiño a cociña, con eles entre os dedos, sentín pena. Eran suaves e gustoume o seu tacto. Ao regreso, a luz entraba no cuarto. Mirei para elas. Parecían outras. Despreocupeime por un intre da miña violencia. Sentadas no borde metemos os pés na auga e imitamos escenas de nenas felices que vimos nalgún filme tempo atrás. Non nos miramos a cara porque non temos nada que dicirnos. Falta unha. Deixamos caer os nosos corpos cara atrás. Desde entón, somos flores, co xesto regalado. O cuarto quedou baleiro fai uns días. Elixín para elas a terra que recobre o abeto do xardín. Así o tería escollido para ti. Nos encanta moito sempre, que como o en vivo, non? De calquera cousa, o comezo, o inicio, a matriz, que non deixa de ser a mai da que vimos. Comeza este poema co primeiro verso que escribín no primeiro libro que publiquei hai xa un tempo e que dicía Estado sobre os cristales deste mar. E moito tempo despois fíxome moita gracia pensar que, claro, comezaba a poesía, no meu caso propio, cun pretérito, cun estado, e que era maravilloso comezar precisamente con ese pé posto no pasado, porque como se comezan as cousas, non? Esa noción iniciática sempre ten moito que ver co que estaba inda antes ca nós e que sen saber moi ben por que ou como levamos non as costas, non como unha responsabilidade, levámoslo máis ben nas mans, precisamente postas en forma de cunquiña, como esa auga que se lle dá aos pasares das nenas. Estado sobre os cristales deste mar. Amor, en outros idiomas desconocemos la certeza.
A Carmen Conde, Los Caminos, 1936, le estaban llenos de caminos. La vieron con su alma, con un gajo de luz besando los pechos de una trinchera, escupiendo hiatos a los señoritos de camisa azul. Están sobre los cristales de este mar. Amor, habremos de nombrar algo en esos términos vocativos, reír por las luces del páramo, tener una musgosa esperanza. A mi padre, que del mar viene, el padre de su padre, le era algo cojo, algo viejo, fuerte vida intacta que no consumí, o los cristales de este mar, amor. La maestra al dente de sigilo, lavando. Cuando ustedes escuchan el trisílabo casino, una madre abandona su vida, dejando tortas de maíz al prófugo. Se dice efeméride y no solfeo. Deseo, se dice, y no esencia. Todas seniles y terrosas tardaremos, pero el cristal ocupará nuestro fuego. A Carmen Conde la vieron no preguntar a nadie, avanzar hacia el colorado olor de los mamíferos. Sobre los cristales de este mar llegará el día, amor. Timbre, la poesía, el portal de las rarezas. La fatiga, cesen las fábricas. Llegará el día y todas a besar nuestra nueva inteligencia estrenada. Os restrollos na parte de atrás da horta, os camis de col, o resto das vides para prenderlles lume. Todo canto non precisamos arde. Primeiro foi o fume, despois as labaradas. Ti convidabasme a tragar o aire. Se non chego os pulmóns, non vale. Eu trago o fume como se te inhalase a ti. Esa foi a primeira lección, aprender a levarte dentro. Non era moi grande a fogueira na que queimaron a túa roupa. Só os seus rostros demudados apuntaban a asfixia, procurando así a extinción do medo. Vencellado coa morte. Aproveitarei ademais para ler o poema no que pois os que estamos aquí, as que estamos aquí, para non ser algo habitual dentro pois, do que cabe, e algo que é profundamente chamativo para os que non son de mar, non? Non había outras e os tulipáns pareceronlle resistentes. A que teñen que resistir? Están mortos. A auga conserva levemente a apariencia, como cando conservan un cadáver no conservador. Aquí faise moito. A maioría dos homes son mariñeiros. Entón, debemos esperar a que cheguen para enterrar as súas mulleres, as súas nais, as súas fillas. O cemiterio, e estou convencidísima de que había moito, o sea, o feito de que fora muller tiña moito que ver con que fora ela a que tivese que ir a limpar as tumbas. Lembrei, cando escribí Nomes de fume, había unha imaxe que me obsesionaba, que non sei se che pasa a veces, que hai unha imaxe que che obsesiona e non lle atopas o lugar. É como que está aí contigo, pero non lle atopas o lugar. E de súpeto un día parece como unha revelación, que é algo como extraño tamén. E dis, guau, este era o momento, non? Estaba esperando por min, este era o momento no que tiña que utilizarlo. E eu tiña na cabeza as mulleres vestidas de negro, non? As mulleres vestidas de loito, porque cando falecía alguén, elas se vestían de loito, pero na maior parte dos casos, eles non. Eu non teño polo menos esa idea. Elas cargaban con esa dor e cargaban con ese... Bueno, ao final, certo modo tamén cargar con un estigma. É dicir, había unha persoa que falecía na casa, pero falecía para todos. Sin embargo, o estigma cargaba no elas, non? Teño unha veciña que ten máis de 90 anos e creo que viviu de loito prácticamente toda a súa vida. Porque cando non morría un pai, morría un tío, cando non morría un tío, morría un irmán, non? E ese sucedendo, non? E entonces agora pensaba
co cemiterio que contabas, a tua boa que iba a limpar, nesa imaxe, e na imaxe desas mulleres sempre tan entregadas, non? A terra, porque ao final eso é entregarse, non? É limpar unhas tumbas, hai unha entrega incluso física, non? Que hai unha bonita. E eu escribira: as mulleres de negro ofrecen o seu corpo a terra, é o xeito escollido para defenderse do infortunio, entregándose a él, definitivamente. Esa obsesión por querer atopar un lugar para elas, non? Bueno, ao final cheguei a esa conclusión, o que fan é entregarse de xeito definitivo, é dicir, non podo lutar contra isto, non é unha corrente que me leva, pois, non facer. No caso do teu poema hai máis resistencia, non? Hai alegría. Claro, pero tamén é unha asunción coido como moi revolucionaria e ao mesmo tempo moi veraz. Faime moita graza sempre cando a poesía se lle di que é complicada, que é complexa, que é difícil, bueno, moito máis complicado entender o modelo 037. E bueno, lembraba outras mans moito máis pequeniñas que eran as da miña avoa. Moitas veces, cando bueno, fronte á pregunta de por que un fala galego, nunca me preguntaran por que falo inglés, tampouco é que en Getafe o inglés sexa unha cousa que teña moito que ver connosco, tampouco preguntan nunca por que falas francés ou por que faz outras cousas, non? As veces, tamén, cuidado, perigo indeterminado co tema das preguntas e de quen as emite. Bueno, o caso é que moitas veces xa, por non ter que dar explicacións, un acaba dicindo que é da Guarda. Eu sempre digo que son da Guarda porque a miña avoa Mari Carmen é dunha vila de Toledo que se chama La Guardia. Non ten nada que ver. Nin Esteiro, nin Castro, nin nada da beleza desa vila, pero bueno, non deixa de ser unha guarda. Entón pensaba na miña guardia de Toledo, nunha avoa que ia cas súas mans e cas súa fame a limpar as tumbas do cemiterio, tumbas de xente que ela non coñecía, de xente que seica eran familia ou non, que era un mandato dos pais, dos bisavós, pero que ia soa, non? Sendo ben pequeniña, a ter esa relación extraña coa morte, esa relación extraña coa memoria que a que permite un país como o Estado español nos anos 40 nunha dictadura. Entón, chegábase a miña avoa ao cemiteiro da vila e comezaba a limpar tumbas sen saber moi ben por que o facía, sen entender que era o que estaba a facer ali e quen eran esas persoas, eses ollos de vidro que a miraban. E na poesía un pouco cansa, verdade? Entón, cando miraba as tumbas, o R.I.P, requiescatim pacem, ela dicía rabos, figos e pasas. E claro, cantáballe as tumbas, rábanos, higos e pasas, R.I.P. É maravilloso a abolición do H, é maravilloso que o figo non teña esa palabra, porque é rexeitar, de alguna forma, o silencio, non? A miña avoa, sen sabelo moi ben, estaba dicindo que non a ficar no H da historia, a ficar no lugar do silencio, e fronte á morte ser cantareira, e fronte á imposición do esquezo, dicir cousas, e ter esa fame nas maus, pero tamén esa vontade de memoria. E por iso, en los cementerios del conocimiento, rábanos, higos y pasas. RIP. Va a haber vasco ungido en el cuello de las camisas. No es pez toda pureza, ni tan siquiera túnel. Toda pureza es cangrejo bobo en las ruinas de la pérdida. Entre en las cañas, arrastre el ladrillo barato con su festiva ignorancia a los sueños. Se llenen los geriátricos de retales rojos y las iglesias con taxímetros del espíritu. Rábanos, higos y pasas. Tu país siquiera está en el canto de un pájaro, no en las acequias del alfabeto ni en la cifra del alcantarillado. Tu país apenas está en la paradoja de los huesos, el regusto a sudor. Andáis tiempo buscándoos en la puerta de un mar.
Está vetado. Tener 1000 años de profeta, trigo crece. Muere poeta, depone, afina. Hormigueo del obrerismo, leve insolvencia en las oficinas de la espiga, los cementos de la razón habitados por la garrapata más armónica, el sacro funcionariado del relato tocado por la errata de la corrección. Escapen polluelos, corran ungüentos, nosotras rábanos, higos y pasas. El país de los ángeles borrachos, fonda de cucarachas, las cadenas de montaje en calcetines. Nuestro país es nuestro y por tanto desposeído. No tiene la curva de un motor, no la caligrafía de una extranjera ni los espejos de una distancia. Nuestro país aldea, habla largo y veloz como un mendigo, exclama: rábanos, higos y pasas. Catacumbas de la avenida necesidad, sea país el deseo y la gana. Los sudores polinicios de las bicicletas, baile inútil de los incívicos, maleante país del poeta, procesionarias, sodomitas, sedosas en el cañaveral. Nuestro país, ante la mortuoria institución del desarraigo, R.I.P. Rábanos, higos y pasas. Aburrida de escoitar. Que claro. Lo digo yo tamén polo interese propio, Bueno. Claro, me ven até aquí, pero a mí o que me interesa é escoitar a mía. Bueno, fai moito tempo que non recito nomes de fumo, teño que dicir, non? Temos as mans preparadas para o alimento, igual que temos a memoria. Non obstante, é nos prohibido o tacto. Comer cos dedos é pecado, pero ninguén vendía nos a mesa. Tamén é pecado todo canto pronunciamos e arde. Palabras de amor, nomes, caricias. Os nosos peteiros abertos esperando verme, ou a palla. Temos fame e Deus nunca nos proveerá de alimento. É pecado negar o garfo, pero nós precisamos coñecer as nosas mans, dominar o territorio, conquistalo, achegalas mansamente á boca. Eu só quero atopar o gran que hai baixo a casca do cereal secado e decidir se me importaría morrer esganada. Tamén a espazos que ben poden ser escuros. Bueno, é un placer ademais cando falabas da cidade do Pexego, dese Pichu City, porque escribiuse xusto pois na outra beira, na liña do horizonte tirando cara ali moito nos Estados Unidos, e daquela eu sentía, por exemplo, que estar lonxe precisaba dunhas palabras propias. Eran unhas palabras que atopei en Piñeiro, que atopei en moita escritura galega, e que atopei nesa noción da que tamén escribes, que é a dos pés tuberculosos. Que, por suposto, tamén, senón a rebeldía ante determinadas situacións relacionadas coa morte. Esa necesidade de ir máis alá, de non conformarse, non? Esa forza, esa capacidade de sair dai e de amosar outra realidade, non o silencio. Creo que en ambos casos se produce unha revelación, tamén nos dous sentidos do termo. E que logo ten moito que ver ca vida, porque, quero dicir, o acto da memoria, que é unha cousa que tamén está na tua escrita, como está sempre na poesía en xeral, dende o feito de que falamos unha lingua, e que falamos unhas linguas ou falamos uns idiomas cunhas palabras que veñen de moi lonxe, que sempre estamos activando a memoria ao dicir calquer termo, ao dicir aperta, porque non estamos dicindo abrazo, estamos dicindo aperta, non o dicimos en masculino, dicímolo en femenino. Estamos dicindo ademais unha cousa que ten que ver ca apertura, co que abre, cunha estima que pode non posuir, senón, bueno, pois todo iso xa é memoria, e todo iso xa é un acto de memoria que ten moitísimo que ver co presente, ademais. Que traballen en dúas linguas distintas de todas as que hai no Estado. Penso que como moi bo criterio, porque é a maneira de
levar máis alá desta sala, porque despois se moverán vídeos, fotos e tal, o noso galego acompañado polo castelán que os nos trae Mario, que fala un galego mellor que a mí. Cuidado, bueno, gracias a todos por asistir, pero gracias a Miriam, que en canto mirei que había o programa este, que hai no todos os anos, en canto mirei este ano a convocatoria, chameina e dixenlle, Miri, quero facer isto, ten que ser contigo, porque é na casa. Teño a sorte de poder chamar a amiga. E dixenlle, bueno, a quen traemos? Que te apetece? Ela, como sempre, o pon difícil, dixo Mario Rivera. E dixenlle, a ver como contacto con este rapaz. Falei con Ramón Rozas, que andaba por aí, dixenlle, pídelle o permiso para que me pase o contacto. Nin permiso nin nada, ao medio minuto tiña o contacto, mandei un WhatsApp. Estaba por ali, por Buenos Aires, na feira do libro,